Bueno, a ver. Espera, que a ver se baixa. Lalo, és ti? Como que non tiñas cobertura, home? Cobertura vouche dar eu, vouche cubrir de hostias. Cala a boca, dime polo menos que chegaches ao sitio. Que sí? Chegaches? A ver, Rosy. Claro que estou, muller, claro que estou aquí, pero non atopa ninguén. Non hai ningún timbre ni nada. Además poñen as portas aquí, non sei como fan as portas, porque teñen uns escalós para subir para entrar que non hai quen suba dentro. Sí, muller, claro que uso a imaginación. Tamén a uso cando facemos o amor, pero de pouco vale, verdad? Bueno, xa sei. Pois nada, vou... Vale, venga. Sí, muller, pois xa timbrarei ou xa patarei, vale? Venga, hala. Veña, moi ben. Saludo para Galloso, Veña, e para Ainara, Aitana. Venga, chao. Xa te pedín o lápiz. Hombre, Ramón, pode ser Ramón. ¿Cómo estás, hombre? Aquí estamos, ¿Qué tal? no chollo. Estás no chollo, estás chollando. O que está traballando é que a ti solo te vexo pintar, Sí, señor. Que tal? Que estás facendo? Cuéntame un pouco. Bueno, cuéntame a min, mas a tropa toda da televisión para que vayan vendo o que estás facendo. A ver, estamos diante do trazado do tablero de trazado. E justamente aquí é onde históricamente naceron os barcos nas carpinterías de Ribeira. Eso, por exemplo, no, son as plantillas por barcos, pode ser isto? Así mesmo, é un medio modelo que facemos a escala. Claro. E daí sacamos as formas todas do barco que ahora está traballando Víctor. Ali está Víctor. Víctor! Saludo, Non traballes moito que o jefe, ainda que traballes máis, non paga máis, Vaite con calma, vaite con calma. Pois isto depende do modelo que cairade depois. E según o ferro que teñades na cana debaixo do colchón, verdad? Podese facer un barco, podese facer outro. Aunque este sistema, hoxe en día, podese usar outro tipo de aportacións digitais, informáticas, claro. É dicir, isto foi ancestralmente como se fixo, non? Isto era o artesano, isto é o que vale. Pero non é unha ferramenta máis que podemos chegar a empregar. Seguides utilizando isto? Sí, tamén. Vedes, a tradición, hai que manter a tradición. Eu, por exemplo, meu pai era carpinteiro, fijarse unha cousa, pero carpinteiro de muebles. E ás veces eu iba a axudar ao taller, e salían máis tablas cando tiña que cortalas máis ou menos como esta. Entonces, para carpinteiro de muebles igual non valía, pero para axudarvos a facer barcos pode dir que sí. Bueno, nós nos carpinteiros de muebles reciclámonos. E Víctor, incluso, casi toda a súa vida laboral foi carpinteiro de blanco, como dicen os carpinteiros de Ribeira, que eso é casi un alcume que lle poñemos a eles, pero son mellores que a nós aínda. Os dos muebles? Distintos. Cala a boca. Ahora, por eso este veu para aquí, porque cansouse de tanto mueble, tanta línea recta, verdad? Aquilo era moi fácil. Aquí facerlle a curva é onde está a arte, É verdade ou non é verdade? Aí o tes. A partir, depois, primeiro, pola mañán traballas de carpinteiro, pero a noite vai para a mina. Non lle vedes o foco que está na cabeza. De noite vai a picar a pedra. Sí, señor. E chamaronme porque, bueno, vou te dicir, tes algo para regalar, pero casi todo é para regalar o que hai aquí. Ten chollo, Sí, sí. Pero de carpinteiro de outra cousa. Tamén, eu pero son máis de teño chapuzas pequenas. Eu son Lalo Penela de chapuzas pequenas. Pois teño che algo aí para ti. Sí. Me parece, sí. Pues A ver o que eres capaz a facer. Viña. Pues estamos aquí esperando a Ramón, que me dixo que me tiña un choio para min e a ver o que lle podo axudar, porque ademais que é un orgullo axudarlle a xente que arregla todas estas cosas. Viñeu aquí a facer unhas chafulladas, que tamén é importante. Aí ven Ramón. Que tal, Ramón? Ven outra vez. Como estás? Estás tan ben como antes? Sí, Bueno, na mesma línea. Pois ainda vai estar mellor porque che vai... Isto que pasa? Unha caña. Non vai nada vai. Non che vai ben? Que che está fallando? É algo bella tamén, Tamén. A caña moi nova non é, Pero é flexible, é unha caña é bella, un pouco bella e flexible. É como as bellas do programa da gimnasia da mediodía, verdad? Más ou menos. Sí, E o carrete vai como o carallo. Carrete ten máis carrete galloso que a tua caña, Se fora ben, non cho traía. Debe estar algo trancado. Bueno, pois se me deixas un minuto, traballo aquí nesto e despois xa te aviso. Pois deixaste tranquilo. Por non quitar chichoi a ti. Vai dando o teu que é máis difícil. Veña, vouche mirar a ver o que é, despois xa chi... Así sin presupuesto, porque isto é gratis. Por horas, vale. Que horas? Isto é pagado todo pola televisión de Galicia. Hai unhas axudas europeas. Venga. Gracias. Pois ves, podía ser que tovera isto. Vamos a ver, que pode ser que lle falle o que é o tramo central. Parece que é o que non domina ben. Vamos a ver. Pois lle dar un toquiño, porque pode ser que teña algún defecto no centro.
Esto normalmente colles así. Aprobas con esto, se te endurece la consistencia. Bueno, a veces no me dobla. Está algo podre por esta zona, por esta zona también. Esto llámase es un detector de podres, de cuando está algo podre. Mira, está en podre. Bueno, pues venga. Aquí vamos a quitar este tramo do medio. Hasta mañana, tú. É fácil da manhã, esto já tenho feito más veces. Ui, perdón, chedina. Acabo de dejar cacaña na cabeza a rapaza da cámara. ¿Ves? Este, por ejemplo, esto es rígido. Esto vai nos valer. Teño que coller a ponteira. A ver, Carlos, cólleme aí a ponteira, hombre. Aí estás. Moi ben, así me gusta. Moitas gracias. Aquí traballamos todos, para que despois dixades. Me cago na vida. Aí vai. Vamos a que esto es ponteira que é o máis necesario para notar cando o pescado pica, non é? Se pica, xa notas ti. Vale. Eu, por exemplo, tiña unha na casa que lle metía unha batería e daba corriente. Entonces xa notaba cando picaba, non é? Vou cortar isto. Esto é fibra de carbono, ¿eh? Esto é das cousas máis fuertes que hai no mercado. Aí vai, xa está perfecto. Esta é a parte que necesitamos para a caña. Vamos a empalmar aquí, queda un pouco holgada, ¿ves? Parece que lle dá un pouco de holgadura, non ves? Vamos a facer, isto é fácil, vamos a facer un rellenuco, que en cinta rosa, que sempre se ve mellor pola noite, vale? Facemos aquí un relleno, para que nos colla consistencia. Entón, despois, só introducirlo na outra parte, se vos fijades. Fijades, vamos a facer así. Ahora isto introduces aquí. Con certo cuidado, de non... porque a fibra xa sabedes que pode ser tan astillas, non sabes? Entonces, fibra hai que irla metendo con cuidado para que teña un pouco de recorrido, claro. Ahora, por ejemplo, e ainda ten un margen. Fíjate, pues, sigue mantendo margen, que entonces un pouco corta, pero bueno, eu creo que Ramón vai estar satisfeito con... Bueno, parece que non quere... Claro, porque me faltaba un pouco de seguridad. Igual non lle dá entonces tanta... Non sabes, pero bueno, para ahora vai valer, vale. Fíjate, unha cañuca de bolsillo que se chama para tela en calquer situación. Carrete seguindo como o carallo, pero a caña regalámosla, non sabes? Venga, a ver que di Ramón. Cortar un cacho de seda sobre lle sedal. Antes facíalle falta moito porque era larga, pero agora xa non fai falta tanta seda. Ala, isto é Ramón, vente, ven aquí, ven Ramón. Vou, pero non sei eu. Sí, ven aquí, vou che dar unha sorpresa para quedar impresionado, Mira para aquí, aquí está a tua caña. Hombre. Recortei un cacho do medio que tiñas un pouco podre. Estaba mal. Sí, xa lle estou explicando a xente e quedou así. Ahora, por ejemplo, vas a necesitar menos seda. Tamén é verdade. Menos sedal, vas a forrar en sedal. Creo que a caña vai valer para pescar de baixura. Sí. Con cima baixa, non é? Pues, pode ser, pero non sei o resultado desto. Hai que probarla, hai que probarla ahora que hai que ir ao Gran Sol ou probarla co ir ao Bonito, ao Cantábrico. Ahora mesmo non o vexo, pero vale. Bueno, ti proba aquí fora, aí contra o mar, e cando che pique aí unha xarda, non sei que hai aquí. Avísoche. En Rianxo que pesca. Pode entrar unha xarda. Unha xardica, mírame ese tal, se non chámame, isto ten garantía, Veña. Ten garantía 5 anos, vale? Vale, Calquera vale. cousa, se non che collo eu, chámase a Galloso, ao lugar, vale? Veña, xa está. Para calquera cousa, ao do micro, ao que peja aquí. Así que nada, aí a tedes, como sempre, cumplindo aquí Lalo Penelas, de Reformas, Viuda de dar Lalo Penelas. Un saludo, mándalle un saludo a miña muller que se chama Rosita. Ramón, mándalle. Hola, Rosita, encantado. Aquí estás un amigo, En Rianxo.